Siempre. Tens cinta suficiente, non? La jornada de la inauguración, la jornada de la inauguración siempre está asesorada por el caos. Bueno, chicos, parece ser que hoxe vades ter el primeiro e el último de la fila, vades ter unha butaca aquí de honra no Teatro Lauro Olmo. Ou de que vai isto? Isto vai de sempre, dos sábados da semana de cine. O primer venres da semana de cine vai de el caos posto a andar. Que vai ser eso. Pois mira, estou aquí con Anxo, que pos que non o sepades foi o primer presidente do Cineclub Groucho Marx por 1980. E como que máis pode falar de orixen era que mandaba, pois que fale, que conte, como viu, que motivou para salir correndo e marchar para Carballiño. O guión feito trizas, Anxo. Ningún guión. O máis natural é para dar un pouco de, digamos, justificación ao nombre, precisamente. O que é a perfección non, creo que non. Bueno, contádeme, temos a Anxo Santomil, que foi o primeiro presidente do Cineclub Groucho Marx, e tenemos a José María Rodríguez, que non vai ser o último, pero é o que está agora. Vades vos homenaxear hoxe casi, non? Eu non, eu vou traballar. Tu vas traballar. Bueno, eu se fumo. Este xa ten butaca. Eu teño o foro completo. É o que quero que me contedes. Por que fixestes un cineclub? Elí no ano 80, me acabas de decir, José María. Pois mira, nos... Digo tú o complemento. Ai, como queiras, ti eres o presidente. Pero tú eres o que decidiu para... Nunha reunión que tuvemos ali no bar Cuatro Caminos, decidimos que o cine que se botaba en Valdeorras, que era bastante, porque había dos cines, non cubría as expectativas cinéfilas do resto dos mozos do barrio, do povo, da villa. Decidimos que a única forma de poder ver esas películas era fundar un cine. Ese ano morreu Groucho Marx, pois caiu o nome por esa circunstancia. Por esa circunstancia, por lo que él representaba, que a anarquía. Efectivamente. Un tío que di que non pertenecería a unha asociación que o admitira como socio. Por supuesto. Exactamente. O ideal. Esperemos que se ven hoxe por la tarde non lo conte, vamos, que quedou bien. Pero bueno, esa vai ser outra. Nada, fixemos unha previa, unha gestora, por chamarlo de alguna forma, e enfrentámonos a unhas primeiras eleccións máis duras que as que acabamos de pasar todavía. Foi simpatiquísimo aquilo, pero bueno, esa é outra historia. E aí saliu nomeado o Anxo Santomil. Qual foi a primeira película? E por qué? Los pasajeros del tiempo. La sesión cero fue Estado de sitio. Por qué? De Costa Grava. Sí. De todo se me acordo, xa había estudiado a chuleta. No. Sí, Os pasajeros do tempo era unha película que contaba como Jack el Destripador escapaba cunha máquina de H.G. Wells, escapaba de Londres a San Francisco. E H.G. Wells iba detrás da mesma máquina. Ese era o argumento básico. Elexístela por algunha razón ou simplemente porque vos apetecía? Non había moita posibilidad de elexir. Lo que estábamos moi limitado era precisamente ver certo tipo de películas que era o cine comercial. Sin embargo, as películas que están fora, como que di, fora do circuito comercial, non teñes posibilidad de acceder a eles. Sobre todo as películas máis comprometidas de certa calidade, ao menos con mínimo de calidade, e de que a xente estaba a procura precisamente ver ou de ter a posibilidade de acceder a ese tipo de películas que está moi restringido na cine comercial. E limitaba moito tamén o alquiler de dita película, máis o alquiler da sala, etcétera. Todo implicaba gastos, non como ahora que afortunadamente este Concello polo menos opta por deixarnos toda a infraestructura para que podamos facer o que estamos facendo. Donde se proxectaban as películas? Pois empezar... No cine. No cine. No cine. Moi grouches. Nunca mellor dito. Empezarase no cine monumental. Do cine monumental pasáramos ao Colón.
pasáramos Colón outra vez ao Colón, porque se empezara, se pechara... Había, dependendo das subvencións que generosamente nos daban, cando nos las daban, o Concello, pois podíamos tirar máis ou menos a temporada inteira. Eran anos de frío, sudor non, porque morreas de frío. De resistencia e compromiso. Exactamente. Daquela, o do aire acondicionado sonaba un poquinho futurista. Bueno, con decirche que había aí un Monumental, había xente que envilla con manta e con bolsa de agua quente para os pés, E era habitual. para combatir o frío. Despois xa empezamos a facer as semanas de cine, que foi o que nos deu certo relieve, primeira e segunda de iniciación, e a terceira foi a máis famosa a nivel Estado español, e desa que fale mellor, que foi que casgallou casi Foi a mellor e explosiva, porque a partir de aí foi, como que non digo o último, pero hubo unha parálise de cantos anos? Non paramos o ano seguinte, paramos os dous seguintes, pero foi que de repente, cando chegas á cima, xa só podes baixar. Entonces habíamos feito unha cousa que non se había feito nunca. E se baixou. Se podía baixar, e se baixou. Abaixo de todo. Pero contanos por que esa terceira semana de cine foi... Porque abarcou, conta tú. Bueno, estamos nunha dinámica que non solamente se ceñía o Cineclub a unha actividade de exhibición, como non ven sendo ahora, non? Que é unha programación de exhibición de películas, sino que abarcábamos non solamente o que se refería á actividade propia do Cineclub dentro do circuito Cineclub, sino que tiñamos extendido tamén a todos os centros de ensino, prácticamente todos, non solamente do Barco, sino do Martín, Rubiá, de ter o cine en concerto ca dirección, cos profesores, que, por certo, tiñan unha actividade e un compromiso co Cineclub plena. Tiñamos unha actividade conxunta, uns programas conxuntos, non solamente o que é a promoción do cine, senón utilizar o que é o cine como unha actividade pedagóxica. Un vídeo na escola. Sí, algo similar, que foi antes do vídeo na escola, non sei se houve unha experiencia en Allariz que levara a Manolo González, pero a do Barco cree que era a única na que un cineclub tiña un compromiso cos centros de ensino de levar a cabo un proxecto e unha programación pedagóxica que utilizábamos o que o audiovisual, o cine, como un elemento pedagóxico nos centros de ensino, que consistía en fazer unha programación que se establecía entre todos os centros de ensino, que se ofrecía a película, que se daba unha charla e o que é un análise do contido da película, senón que despois tamén os mestres o utilizaban como un elemento pedagóxico, como unha base pedagóxica para despois impartir as súas asignaturas, tanto en ciencia, como en arte, historia, etc. E iso creo que se fixo durante 2 anos. A iso hai que añadirlle que habíamos levado os rapaces a Xixón, ao Festival de Cine Infantil de Xixón, a modo de taller para que se iniciaran en eso, unha exposición de Carlos Velo, o que foi a auténtica estrela da terceira semana de cine, que foi a Televisión Grouchista. Sí, que foi? A Televisión Grouchista. A Telegrouche. Que foi a raíz precisamente da experiencia que tiñamos aquí cos centros de ensino, a través de esos programas foi a raíz precisamente de que o conselleiro nos deixou todo o material que tiña, podemos utilizalo a espaldas da Guardia Civil, a espaldas de todo Dios, e grabando é a primeira televisión local que se facía en este país, non? E iso foi a raíz de precisamente a invitación que tuveramos do Festival Internacional que se facía en Xixón, dedicado á xuventude, debido ás experiencias que tiñamos aquí co cine nas escolas, e fóramos invitados para participar nos xurados internacionais con rapaces que foran, creo que entre 11 e 12 rapaces, creo que foran entre 11 e 12, entre edades de 8 a 14 anos, a participar como membros do xurado internacional. E algúns deles ali estuveron no equipo de prensa do mesmo festival, que era o que levar a comunicación do festival, e na mesma televisión que había en circuito cerrado dentro do programa.
Entón, a raíz desa experiencia que tiveramos ali en Xixón, pois dixemos, por que non podemos facer o mismo no barco, na Semana de Cine, e ampliado a todo o entorno urbano. E así se fixo, crear técnicamente, que era moi sinxela, a estrutura, e invitamos a toda a xente que viña facendo cine en Galicia, porque está en toda a xente que facía daquela, Chano Piñeiro, Miguel Castelo, bueno, prácticamente Carlos Piñeiro, a mellor parte da xente que estaba facendo cine en Galicia, pois esos días estaba aquí e eran os que se ocupaban por grupos de rapaces e tens ir a esos equipos. Masterclass. Entón, durante 15 días estuvemos funcionando esa televisión. No, 15 días. Como un inicio, que? Como emitíades eso? Pois con unha simple antena, temos unha antena camuflada que buscaba a Guardia Civil. Que, por certo, tiñamos chamadas da Guardia Civil, tiñamos chamadas precisamente personales a min, non poucos días do Gobernador Civil, de feito, tuve a Guardia Civil na casa. Pero todo se montara por aquilo de que o Cineclub Groucho Mar vai emitir videoclips de Londres. Aquilo foi o que cambiou, cambiou o guión, porque hasta entonces estábamos tranquilos, pero o videoclip Londres sonou así como de repente, algo pasa aquí que non vai ver. Sonou de repente, porque empezou a salir na prensa, na Voz de Galicia empezaron a salir os titulares, porque unha televisión pirata creada no barco de Valdeorras, entón, claro, dentro de, creo que nuns meses iban a celebrar as eleccións, entón, que yo non creo que certo temor ao que pode pasar, porque pensaron de que, bueno, van a utilizar agora a televisión, sabe Dios por qué. E entonces provocou de que o nerviosismo, tiña cada 2 por 3 a Guardia Civil na casa, a ver que onde estaba dichosa a televisión. Recordo estar na casa, a Guardia Civil chamando por teléfono ao Goberno Civil, e o Goberno Civil dicendolle, dicía, aquí estamos aquí na casa, pero non vemos ningún aquí, non vemos nada. E estábamos emitindo nese momento desde a casa. Pero que o emisor era como se fora un... Era un magnetoscopio. E unha antena... Estamos falando do ano 83, non? Sí. 83. Bueno, estaba falando a Guardia Civil co gobernador e dice, a ver, ponme con Anso. E digo, oye, mira que eso non se podemos sentir e di que, no, eso hai que pechalo. E dice, bueno, pois veñen a peche. Se mira, o que estamos facendo é simplemente unha experiencia. En realidad, todo o equipamento que tiñamos lo de prestado por Álvarez Pousa ou Álvarez Pousa. Sí, no, e aparte todo o equipamento era de consellería. Era equipamento da Televisión de Galicia, levádelo e ao cabo da semana devolvédelo. Non iba a ter máis recorrido que ese, porque non íbamos a poder quedar con él. Sí, bueno, pero o problema era de que na Xunta de Galicia estaba gobernando aquel momento o PP e en Madrid estaba gobernando o PSOE. Así que políticamente había un pequeno problema. É verdad, que viño o delegado do goberno a primeira semana dicindo o gobernador dos queixos, aquel que se chama. Claro, é que ese, o curioso, a anécdota, é de que cando di, non, é que eso hai que pechar, dice, bueno, pois non peche. Dice, non, que me dice aí os da Guardia Civil. Ese non fora. Sí, Sanz peche. Non, fora Sanz peche. Me acordo perfectamente porque falei con ele directamente, que despois ven a segunda parte, que me dice, non, eso hai que pechalo. Dice, non, bueno, pois non peche. Pero me están dicindo aquí os números da Guardia Civil de que aí non hai nada. Dice, bueno, pois se dicen eles que non hai nada. Dice, non, e ao final se debe cansar un pouco e debe de ver de como estaba sobrepasando un pouco e di, bueno, a ver, canto tempo tedes pensado emitir? Dice, pois mire, 15 días. Dice, moi ben, pois entonces, se te comprometes ao cabo dos 15 días de pechalo, bueno, seguir e aquí non pasa nada. E entón lle dixen, e pois mire, non hai ningún problema. E máis, se quere vir, mire, agora mesmo o invito, para que veña aquí a Semana de Cine, ve todo isto, porque mire, todas estas emisións emitimos despois no cine previos á proxección. Pode vir, comprobalo, e mire, encantados o recibiremos. E foi cando despois, pois vou, e veu. E nós que pensamos que a Semana de Cine eran unhas películas que elegía José María, as que le daba la gana. Claro, non quere nadie participar, pois últimamente lixo. No Cineclub hai unha norma que dice que cualquier socio pode pedir unha película se desexa vela. O hándicap, que depende do que che pidan por ela, claro, porque temos pautado que máis de certo dinheiro non pagamos por cualquier película. Entonces non queremos
que naide faga negocio con conta nosa. Entonces, pero dentro do que hai, e gracias precisamente ao manexado de hoxe, pois podemos subsistir, sobre todo nas últimas tempos. Que pasou despois da terceira semana de cine? O compromiso adquirido polo Concello non se cumpliu. O alcalde que estaba entonces non pagou a subvención. Había prometido que nos teñamos cumprido un gasto. Sobre todo as distribuidoras, que as distribuidoras ou pagas ou hai películas. Entonces, ao final, non fixeron o pago, se retrasaron meses e meses e meses, co cual levou unha inactividade, porque non se podía afrontar os gastos que estaban comprometidos. Podíamos pagar, alquilar, non? A distribuidora, ou lle pagas ou non se volve a servir, e non se podía. Pero bueno, afortunadamente despois chegou sempre sons. Sí, e a raíz, precisamente a raíz de cando se creara, nesa mesma semana de cine, se creara a Telegroucho, Chano estuvo tamén estaba aquí. E aí, xusto en Telegroucho, foi cando por primeira vez fixo pública de que estaba preparando un guión, ou quería preparar un guión sobre unha película que tiña en mente. Se desarrollaba no pobo de Galicia. Claro, e estando aquí, Manuel González o levou a facer as ubicacións e lle foi enseñar precisamente Santoalla. Santoalla, tan famosa. Quen iba a decir que despois de tantos anos Santoalla iba a ter unha fama tan bestial. Efectivamente. E non hai que esquecer de que precisamente todo o que ocorreu despois tuvo os seus inicios en Sempre Sonsa. Porque hubo anécdotas dentro da película de Sempre Sonsa, non digo iguales, pero hubo situación, de feito, hubo que retrasar o inicio da... 2 anos. Non, hubo que retrasar a rodaxe de Sempre Sonsa, porque cando se estuvera reconstruindo parte do pobo ali, un día os decorados aparecen destruídos. Bueno, circunstancias da vida. Se mascaba la tragedia. Seguro que sí. Pero bueno, con aquilo tamén o que valeu para Sempre Sonsa é que cando estreamos aquí que metemos nesa semana toda seguida metemos 6.000 personas que económicamente alixerounos moito o tema. Estamos falando de 3 por 6 a 8, 1.800.000 pesetas, que sí que fomos a medias con baños films, pero que cando lle dimos a cifra non creí de non haberes posto un ceiro de máis, decía, e que además aquelo foi un revulsivo, a parte revulsivo, foi unha implicación total e absoluta de toda a xente de Valdeorras, absolutamente de todas. A película Sempre Sonsa, hoxe en día non se houbera feito, ni se podera facer tal como se fixo. Todo o mundo aportou algo. Hai que aportou un reloj, hai que aportou a interpretación dos sons. Eu creo que además se sacou moita esencia do que é Valdeorras, e moita xente lle un recordo moi bonito desa xente que actuou aí, que era esencia dun pobo. Sí, total. Que hoxe podería seguir estando aí, con outras caras, pero bueno, que a xente estaba toda absolutamente identificada ca súa, además decía, a nosa película. E máis, houve un momento de que xa non tiña na mente o Sonsa, Sempre Sonsa, pero un momento que empezaron a coller moito peso figuras como Caladiño e como Virutas. Entón, se empezaron a xente a dizer, non, hai que cambiarlle nombre, que non, hai que poñerlle o Virutas ou Caladiño. E hasta un momento que Chano tuvo que facer unha roda de prensa, un comunicado oficial, dicindo de que estaba ben, que primeiro iba a facer un referéndum. Sí, un momento que se planteou facer un referéndum aquí para a ver con que nombre se quedaba. E ao final un día se cabrou e dice, bueno, que referéndum que gato? Non, mira, era Sempre Sonsa, había que dar Sempre Sonsa e non era máis que falar. Eso, que era traballar, que vaya a pintar as cepas das viñas que están otoñales e hai que poñelas verdes. Ten moitas anécdotas, o sea, por exemplo, Chano Piñeiro conoceu a Caladiño cando estábamos tomando un café na General, deciría, para este tipo de personaxe necesitaría un tío como aquel que ven por ali, que era
Roberto Casteleiro, Roberto Casteleiro, que está moi implicado precisamente era un personaxe na vida real tal como na vida da película, vamos, a súa gabardina debe ser a mesma, o sea, que te vinieron por ali, ese, que eres ese? Era socio do Cine Club, formaba parte de tal, caladiño, ven pa aquí, e aí fichou, aquel día, e fichou. Cantos socios chegastedes a ser? Ui, esa ten outra moi boa. Casi chegamos a casi 1000 a principio, éramos casi 1000 socios. Pero o primer día que votamos 900 deronse nos de baixa 300 porque salían banderas comunistas. Eso foi boísimo tamén. No, pero hubo sesións. O cine tiña unha capacidade para 700 e 800 persoas. E hubo sesións que se votaban as entradas pola tarde. En as 3 primeiras semanas, en casi todas. Tú si miras as fotos... Nas semanas de cine... Si miras as fotos de a historia das semanas de cine que hai colgadas no blog do Cine Club, verás que estaba cheo hasta o poleiro. Había colles sillas nos pasillos. O día da vaquilla quedou moita xente fora sin poder entrar. O día de... a víspera de empezar a semana de cine que votamos A vida de Brian tamén, boa, que non foi crisis total. Había moita cultura de cine que hoxe non hai. No, había moita necesidade. Sí, tamén, porque nos veíamos tamén daquela... Pero creo que che gustaba casi todo, non? Ibas ao cine, gustaba che o cine, era como un centro... No, había, a ver, estábamos casi en plena transición e había moitas ganas de... Ahora, recién pasada a transición, había, de feito, aquela anécdota que vimos ao Corazón Potemkin, cando estaban facendo a iglesia nova, en xaneiro, con todas as paredes abertas, facía un frío que te cagas, e Quinocho traducindo o inglés a viva voz polas butacas. Había necesidade, había ganas de ver. Que estaba todo por facer. A diferencia de hoxendía de que chegaches aquí arriba e ora o que se está perdendo, o que tes, daquela estaba todo por facer, todo por conquistar. Entonces, tiña unhas son as metas que poden ser máis ou menos utópicas, pero tiñas unha meta para chegar máis arriba, non? Agora non, o estelio tal para non perder que tes. Ora pasou outra que cosa. gran diferencia. Ora pasou outra cousa moi triste no cine, que o cine de autor e o cine comprometido está casi defenestrado polo feito de que a xente yo de problemas non quero saber nada. Yo, mira, esto del aborto mejor que non. Esto, mellor del transgénero, mellor que non. Entón son como avestruces metidas ca cabeza debaixo da area, ou debaixo do asfalto, ou debaixo da terraza, porque hai moita terracita, e aí, veña, aí, a cañas e a viños, olvidamos todo. Non hai, despois, porque as películas son moi malas, pero como dices que as películas son moi malas se non as ves? Primeiro veas e despois sales dicindo, hostia, que peliculón, que peliculón. E funciona, claro, funciona moito boca a boca, porque, por exemplo, das bestias é un boca a boca. E despois tamén hai que en esta comarca, como salga Casallo, como salga unha referencia de tal, porque o Lobo Sucio só salía Casallo en 1943. E non era Casallo ni era nada. Pois basta que saliera eso para que aquí estuviéramos 5 días con cheos todos os días. Santolalla xa ten outra historia tamén para tal. E despois, Prado Longo, pero do Prado Longo non falo. Bueno, pero a gran diferencia tes que hoxe tes multitud de oportunidades de ver películas como que está falando José María, de que estas están rodadas aquí, pero daquela eso era inexistente, nin sequera a xente se imaginaba de que podera ser posible, e a xente daquela o que realmente disfrutaba, e eu recordo cando se metía Telegroucho, tiña unha capacidade moi reducida, porque a antena estaba naquele extremo, e se metía hacia aquí, claro, unha señal moi débil. Pero a xente se iba aos bares, como daquela iba a ver o fútbol aos bares, e os bares estaban así porque salía o Carniceiro, a televisión salía e fora Natal, que además o ves en día... Pero eu acordo que escapaba a xente da cámara. Pero a xente se expresaba moi ben, o ves que se expresaba con moita fluidez, porque non se facía ni sequera idea do que era unha cámara e a pantalla. Despois, cando se vía así, pero ti te imaginas a xente verse nunha pantalla daquela. Estamos falando daquela que solamente había Televisión 1, Televisión 2. E uns meses antes nacera a Galega, e nada máis. Co cual, se ríen na televisión, aquelo era un fenómeno que non te podes imaginar o que era na xente, non? Era espectacular. Ver a xente aglomerada nos bares e que despois tiñemos unha pantalla de vídeo dentro do cine e previo ás películas emitíamos outros dos programas no cine. E o cine se enchía, pero se abarrotaba simplemente para ver
a ver a Emitíamos televisión 4 horas e verse 4 horas ao día que dúas eran didácticas con todo o vídeo e todo eso que viene que teníamos de importación e despois emitíamos o que gravábamos. e eran programas propios, non era dicir de que metías música, eran programas propios e algúns, home, as calidades técnicas eran moi limitadas porque as cámaras eran unhas cámaras de 8 milímetros que era o máis elemental que había, non? Se montaba de noite, como que andía na clandestinidade nunha casa. Como os precausores de E se metía en outra. E a outra era, oye, leva inmediatamente a cinta ali, entón viñan correndo, en na casa metías, era unha cinta, o VHS, metías no aparato e se metía. Claro, cando viña a Guardia Civil a mirar onde estaba o gran radar, o grande estudio de montaxe, o que vía era unha antena de televisión que dice, aquí solamente hai unha antena de televisión, o que pasa que era unha antena de televisión que emitía, non recibía. O estudio de montaxe estaba camuflado, esa sí que non. Creo que só montaba un gato de que viña de fora. Vamos a cambiar un poquinho, o vídeo fixo moito dano no cine. Os videoclubs e todo aquilo fixo dano as salas de cine. Como vedes? Eu creo que sí. Creo que foi un mal necesario, como ahora son as plataformas. De repente todo o mundo tiene un aparato reproductor e alquila películas basicamente por bastante máis barato e os cines resentiron, de feito pecharon. Os cines pecharon os dous hasta que nos no 90 ao 94 José Antonio Moisés volvimos a abrir o Colón. Entonces volvemos de todas formas, en toda a historia do cine sempre hubo continuos problemas sobre competencia, de calidades, desde o cine mudo que empezou despois o cine sonoro, que limitaba despois tamén a exhibición, porque claro, non todos podían emitir en o sonido ou as películas en sonoro, tienes que adaptar as salas de cine. Despois empezaron que si o cinemascope, o 3D, despois empezou a televisión, despois seguiron o vídeo, despois terminou co digital, sempre houve problemas. E o principal problema ahora son que as multinacionales en ese aspecto son moi, desde a pandemia son moi pajoleras, porque todas se meteron a facer plataformas e entonces os povos pequenos, a xente que aposta nos povos pequenos machacan realmente, non lle deixa. Mira que aquí se pode estrear, pero últimamente desde a pandemia en unhas condiciones imposibles, cando estamos facendo negocio para eles, porque se poñemos isto, poñemos o persoal, poñemos luz, poñemos calefacción e ainda por riba lle damos o 60% da taquilla, xa non sei que queren pedir, pois ainda por riba dice, tesme que garantizar para poder votar, por exemplo, a última que foi La Sirenita, 1.500 euros, tesme que... despois da pandemia ninguna película volveu a facer 1.500 euros de taquilla, nin de coña, salvo a Cidade e a Selva, por localismos, como decimos sempre, sabe, cualquiera cosa que poda pasar agora, o boca a boca con os millores funciona. Aí nos salva xente como a que vamos a manexar hoxe, que non, que se niega a pagar ir a porcentaje, sí, pero a pagar garantizar un mínimo, non, porque non sabes coche vai entrar. Pois, igual é bo facer películas daqui de Valdeorras, que creo que hai moito por facer, e polo menos temos aí un... Sí, pero facer unha película costa cuartos, Sí. Claro, o costume... Bueno, non é tanto ahora xa como non hai aqueles equipazos que había, hoxe é todo como un pouco máis sincero. Claro, isto está moi democratizado. Sí. Pues, calqueira hoxe en día, para facer unha boa película non necesita nin grandes medios. No, con un aparato como este podes facer unha claro, película. Depende do que lle des importancia, o que o cine espectacular ou o cine de creación. E o cine de creación non necesita moitos medios. O sea, eu era tido móvil, eso no 85, así como isto, 83 para poder E vais a cárcel. Pena que non existe o Ministerio do Tempo para ir a dar unha volta por ele. Vamos ir rematando porque xa levamos media hora, ainda que non vos lo pareza. Os dous, tanto a Anxo Santomil como a José María Rodríguez, parabéns por esa butaca que vai ter o Groucho Marx, que é ben merecida, e a Baños Film, non? Moito máis parabéns para Baños Films que para Groucho Marx. Bueno, se ben xa dirá algo, pero
O cineclub, basicamente, nestas últimas 2 décadas, si subsiste a veces é pola paciencia que ten esa familia que levamos traballando 3 generacións. É a paciencia que ten para cobrar, é a paciencia que ten para rebaixar estes precios. Estamos pegando as películas exactamente igual que en 1975. Pois graciñas, e non sei se queredes contar algunha cousiña máis. Pois A ver, para contar había para estar varios Pois non, como acababan as películas antes. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, fin.